A palabra que me evoca Ricardo Carballo Calero é a de vulto, no sentido portugués da palabra, de persoa de extraordinaria relevancia na cultura ou na historia dun país. Sen dúbida, a figura de Carballo é unha figura marcante da cultura galega, tamén pola súa obra literaria, mas sobre todo pola súa gramática, que foi unha obra de referencia para máis dunha xeración de galegos, e sobre todo pola súa historia da literatura que marca un antes e un despois na historiografía da literatura galega. Por outro lado, Ricardo Carballo Galero, nas últimas décadas do século XX, situouse no centro dos debates sobre o futuro da lingua, sobre a forma da lingua, e a súa figura foi un referente polarizador deses debates e aínda hoxe continúa a ser unha figura digamos, polarizadora de debates sobre a lingua galega. En calquera caso, está claro que Carballo Calero é unha referencia inexcusable para a cultura galega e para a historia da cultura galega destas últimas décadas dos séculos XX e do comezos do século XXI.